a todos e a todas. Imos cunha puntualidade, eu creo que bastante estimable, non? Moi puntuais. Pero vai facer falta tempo porque a xornada é apretada e chea de contidos, non? Bueno, cúmpreme presentar a seguinte relatora, que Carme Adán. É difícil, non, presentar a unha persoa que considera esa amiga, non? Pero, por eso me ides permitir que diga que Carme Adán é unha das persoas, unha das mentes millor amobladas deste país, non? De Galicia, non? Carme é doutora en filosofía, ensayista. Carme ten, eu creo que é destas persoas, eu chamaría, unha humanista poliédrica, porque ten varias dimensións ou varias liñas e non se pode entender a Carme Adán se non atendemos as súas distintas vocacións, non? Unha vocación evidentemente a docente, como sabedes, é catedrática de Filosofía no Instituto de Ensino Secundario Politécnico de Vigo e precisamente hoxe o seu relatorio vai se referir precisamente á ultradereita nas aulas de secundaria. Por tanto, temos unha vocación clara, docente, comprometida coa educación, comprometida coa construción dunha educación en valores e dunha construción en igualdade e donde se respeten as minorías. Logo, temos unha segunda dimensión moi importante que é a dimensión de Carme Adán como científica. E na científica temos as dúas dimensións tamén de construción de pensamento. Ela coordinou antes que Celia esta sección de pensamento. Ela organizou durante moitos anos, desde o ano 97 ao 2005, a aula Castelao de Filosofía, que organizaba, que hoy sigue organizando esta aula, a Semana Galega de Filosofía. É dicir, vemos como Carme atende á difusión, dalle moita importancia á difusión. Neste momento, no Consello, despois das súas funcións coordinando a sección de pensamento, Arestora dirixe o Centro de Documentación e Igualdade e Feminismos, que ven de publicitar o Foro de Identidades e Disidencias que elaborou o informe sobre a realidade LGBTI na Galiza. Entón, esta característica de difusión científica eu creo que é moi importante. Na súa característica de construción, hai unha produción amplísima, unha produción amplísima sobre todo de teoría de incorporación, respecto de feminismo, de violencia, o análise da verdade e posverdade. Pois cito, publicou Feminismo e Coñecemento en Espiral Maior no 2003, e no 2011 recompilou nas cartografías do derrubo moi interesante 2 anos de xornalismo no Xornal de Galicia, de colaboracións que Carme adoptaba a facer naquela experiencia onde estivemos varios, e que foi, que durou pouco, pero que foi unha contribución á liberdade de expresión e á construción dun espazo galego de comunicación. E así unha grande cantidade de publicacións, por exemplo, Cibor, en Barbarismos quere outras estruxuras en edicións Bella Terra, Conceptos e violencias, espacios para el debate sobre a violencia obstétrica en Violencia obstétrica na editorial Tecnos, Galiza, o ideal que nos alumiña, que é a próxima publicación ao noso pobo de hoxe noutros 40 anos, ou a aportación de que legitima o discurso violento no número 234 de Grial. Tamén publicou Feminicidio, unha nova orde patriarcal en tempos de sumisión na editorial Galaxia. Por tanto, temos esta dimensión, a vocación docente, a vocación científica na doble dimensión de construción de pensamento, de construción sólida de ciencia, pero tamén de difusión desa ciencia. E despois, xa, para rematar, temos o compromiso político. O compromiso, eu diría, un compromiso social, político, un compromiso coa comunidade e, se me permite, un compromiso patriótico. Carme, sabedes que desenvolveu no goberno de coalición entre o BNG e o PSDG, que se desenvolveu entre 2005 e 2009, o cargo de Secretaria Xeral de Igualdade. E aquí realmente puxo os chanzos, en primeiro lugar, para unha rede de escolas infantís, un alicerce
absoluto fundamental da igualdade. Os que estivemos naquela andaina, non? E os que seguíamos os medios de comunicación daquela, pois lembramos pois incluso a denominación, non? Galescolas, non? Pero tratábase da primeira intervención seria dun goberno respecto da rede de escolas infantís no ámbito de 0 a 3 para garantir un dereito que ademais era basilar nesa política de igualdade. E despois, Carme, que xa fora candidata nas eleccións do 2005, que pasa que dimitira como deputada para incorporarse a Secretaria Xeral de Igualdade, desenvolveu a función de deputada na 8ª e 9ª legislatura, entre o ano 9 e o ano 16. E aquí, no desenvolvemento desta función política, desta función de representación de parlamentaria, redactou, foi relatora da Lei Galega para a Prevención e Tratamento da Violencia de Xénero, e foi ademais relatora das sucesivas modificacións desta lei, e foi relatora tamén da Lei pola Igualdade de Trato e a non discriminación de lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais en Galicia, que é a famosa Lei 2/14 de 14 de abril, que os xoves pasados, se vos acordades, analizábamos aquí. Entón, creo que vai ser moi interesante a achega que nos vai facer respecto desa experiencia que ela vive, que ese desenvolvemento neste momento arestora, na actualidade hoxe, da ultradereita nas aulas de secundaria. E, bueno, estamos contigo, Carme. De acordo? Pois moitísimas grazas, Juan Antón. Evidente que notas de que somos amigos, que temos unha longa trayectoria e de todo o que acabas de decir, eu creo que, además, e despois da charla que acabamos de escoitar, tivemos a sorte, vou decirlo así, ou a honra, de participar nun goberno e, por lo menos, dende o noso compromiso personal de facelo dende a ética, que eu creo que é un dos espazos a reivindicar e que hoxe, ademais, tamén quero falar de que significa esta palabra, que significa a concepción ética do desenvolvemento político. Bueno, tengo que agradecerle ao Consello, tanto a Celia como coordinadora, como a Fran Castro, como coordinador da xornada, que me puseran este reto de pensar a ultradereita nas aulas, que vos dades conta que, vamos, tema pequeno, fácil, e de onde facelo, eu son unha profesora de filosofía, comencé a dar aulas en 1990, para que os situedes, é dicir, levo 35 anos de docente de filosofía, bueno, cos 12, digamos, que estiven fora no que foi esa experiencia política como secretaria xeral e como deputada. Entrei nas aulas, vou dicir, con moita ilusión. A minha aula gustame moito, é un espacio que sempre me gustou e que me sigue gustando. Non me gusta o sistema educativo, é dicir, non sei se isto é posible decirlo, pero sí que o digo, nada, o sea, pero cero. Tengo que facer un esforzo aquí para vir as leis, me dio unha cosa así como, pero por favor, e en cambio sempre me gustou a aula. De feito, eu me despido dos adolescentes, non te despida do claustro, porque me deu un traslado a educación para adultos. Bueno, non é que non me gustan os adolescentes, pero despois de 35 anos eu creo que xa bien. Pero quería un pouco reflexionar sobre esa experiencia do 90, dende o 90 hasta ahora, hasta 2025. De feito, collín un dos materiais, dos primeiros que comprei, unha das primeiras cousas que fixen naquel momento con unhas amigas foi un curso de coeducación. Nunca olvidarei, con Mercedes Oliveira, Chis Oliveira, e varias amigas, que os esas xubiladas como Filas Fariñas, que hai moitas que estáis aquí os coñecedes, que nos, venga, vamos a Lugo, que hai un curso de coeducación, e alá fomos. E, bueno, a verdad que teníamos ese debate sobre como introducir lo que todavía ni casi se falaba, que era a cuestión de xénero, feminismo. Me compré este de hombres y mujeres, masculino y femenino, que a veces, bueno, está estupendamente. Solamente que ten moita letra, non sei se ni los docentes seamos capaces de leerlo, publicado no 87, viña con él. Acordo perfectamente que era un momento, bueno, a importancia de as redes, eu estaba empezando a estudiar o feminismo, a teoría feminista. Recordo, a pouco constituímos un grupo a través dos centros de formación de profesorado, un seminario de coeducación. Se me acordo, es que Butler sacou un libro, estaba en inglés, me acordo que o comprei,
conocedes de sobra en este momento, que o xénero en disputa, que si se ha endemoniado en castelán, en inglés era, o sea, y decía, por aquí, a mí me parecía que era, bueno, comenzaba teses sobre ela, Donna Haraway, y entonces tenía a sensación, ¿no? Era el momento en que el ciberfeminismo apostaba que a rede era liberación, que nas redes os contidos iban a fluir, e era o que en aquel momento podíamos sintetizar, ¿no? Con esa expresión de Castells de Sociedade do Coñecemento, que todos recordamos esos 3 tomos que compramos para as bibliotecas do instituto, os están aí, bueno, igual calzan mesas ou así. Nosotros ya los retiramos porque non había espacio, a biblioteca do centro, e se me ocurría que igual podemos velo dende nada apocalíptico, pero a apoloxía da ignorancia, como contrapartida non a sociedade do coñecemento. É certo, cando Fran me decía, tens que falar das aulas, non? Dicía, que podemos decir exactamente das aulas de secundaria? Recordo eso, das primeiras cousas que fixen na miña entrada ao ensino foi anotarme con moito interese a ver que era a coeducación, se estaba implantando a LOCSE, como veremos, acababa de aprobarse a LOCSE cando entro no ensino, as salas do profesorado era un sitio de debate constante, eu aprendi moitísimo dos compañeros e compañeiras, o recordo, además, perfectamente no meu primer destino, debatíamos nos departamentos, debatíamos cando tomábamos un viño, debatíamos, nos enfadábamos, que si corpo único, que si non sei que si a idade e todo. O sea, iso é algo, non sei, imposible, despois o comentaremos, pero eu recordo moito que aprendín e de persoas que hoxe as veía con unha ideoloxía completamente diferente ás que tiña. Para que vos poñades, cando Fran me decía isto, eu en Nadal, pouco antes de Nadal, a semana anterior, me convidaron a Ourense a 2 charlas en 2 institutos. Unha para falar de violencia de xénero. Unha era un centro de diseño artístico e outro que está xusto ao lado de ciclos e eso. No primeiro, tivemos unha charla, vou dicir que a tengo preparada al uso, adolescentes un pouco xa tirando os 18 a 20 anos, serían 150 alumnos, superinteresante, un montón de preguntas, eles por diante que a mí, moitos de xénero fluido, falamos ao salir en la cafetería, maravilloso, vamos a decir, ¿no? Dices, venga, tenemos toda a esperanza para o futuro. A seguinte charla, que foi a semana seguinte, a unos escasos metros, eu xa lles dixen ao profesorado, cuidado, non pongamos as cuartodais a todos xuntos, ainda que levemos unha... foi algo difícil, varios alumnos chicos se subiron al escenario, as profesoras non os daban controlado, eu que xa teño relax e tantos anos, non pasa nada. Terrible, non? Creo que non sirviu para nada esa charla, o todo o contrario, para que unha nena que conta un episodio de violencia, a titora tuvo que sacala, foi verdadeiramente un desastre, e despois do recreo tenía outra, xa eran adultos de un ciclo superior, e, aí todos masculinos menos 2 chicas, porque é un ciclo moi masculinizado, que se sigue reproducindo os roles na FP, como ben sabedes, o que estaba diante se levantou, estaba un pouco explicando el contexto teórico, donde íbamos a analizar qué é a violencia, cómo se reproduce a violencia, qué legitima a violencia. Y digo, mira, no tengo por qué aguantarte. Todo eso que estás contando son una ideología, no sirve para nada y me voy. Y entonces miraba a las profesoras retadoramente y les digo, y vosotras, cuidadito que ponerme falta. Cogió la puerta y se marchó. Acto seguido se fueron otros cuantos. E aí nos quedamos tan tranquilamente, as que estábamos, as profesoras, eu, e nada reflexionar sobre o que acababa de ocurrir, e o que eu creía que era un acto de violencia epistémica. É dicir, que te quiten a ti a capacidade de transmitir conocimiento. Eso, vamos, non tengo por que escoitalo. Esto que es una anécdota, as persoas que se dedican, o que nos dedicamos a dar moitas clases de valores, de filosofía, cursos de formación profesorado, as docentes, igual non tanto, veremos, pero todo este grupo de persoas que veñen aos institutos a dar obradoiros de feminismo, de racismo,
se toman con esto todos os días, ¿no? Esa expresión, podríamos traer aquí un montón de números, ¿no? Incremento do machismo entre as persoas novas, incremento do voto a ultradereita entre os rapaces masculinos, no, un montón de datos que non trouxen porque creo que o que nos compre aquí é reflexionar sobre que está pasando, que fixemos e onde estamos. Puse unha frase que saqué deste libro que quero acabar, de Chulhan, no? El espírito da esperanza, que un presente que non soña non crea nada novo. Que é o noso problema, non? O por lo menos o problema, vamos a decir, da esquerda, retomando o reto que nos acaban de deixar en riba da mesa, do profesorado e daqueles que educan o profesorado. Porque eu recordaba un tempo, cando daba filosofía, estudiaba filosofía, que leíamos, por exemplo, os textos de Marx, as 11 tesis sobre Feuerbach, o sea, no sé, parece eso como unha cosa, bueno, non sei se lo leerán en la facultad, igual, quién sabe, en quinto, cuarto, solamente 4. Eu sempre, cando echábamos a tesis terceira, les decía, pensade que Marx, cando se plantea o tema do materialismo, dice, ¿quién educa aos educadores? Claro, aquí vemos a quien está educando aos educadores, ¿no? E, bueno, a pregunta é como entendemos que a educación, que entendemos que é un aula, que pasa con que as aulas de secundaria estén feminizadas, porque eso non é algo sin importancia. Eso é parte, ¿no?, de que está ocurrindo en unha sociedade onde se feminizan espazos porque xa non teñen valor, entón, pues que vayan as mulleres e cando van, esas mulleres, además, se les retira toda a súa autoridade, porque cando falamos de ultradereita, falamos de autoritarismo, pero o que temos que falar igual é que explica dos conceptos básicos en filosofía, tan básicos como de origen da filosofía e en política, que autoridade e obediencia. De que estamos, como entendemos a autoridade e como entendemos a obediencia e como a construímos e como a entendemos na aula. Claro, deberíamos... Perdón. Nada, lo típico, ¿no? Deberíamos comenzar na aula pensando, bueno, entonces, el problema das aulas son as leis educativas. Francamente, sei que aquí hai xente que cree que sí, non dedicamos moito tempo a legislar, yo creo que son un placebo, que de verdad, las podían quitar, o sea, con todo cariño, o sea, que non pensades... Eu, que vivín tantos debates da LOCSE, porque, claro, eu entro no 90, imaginados os claustros, en ese momento, se planteaban unos señores, que eran psicólogos e pedagogos, que yo entiendo que sabían moito, despois dicían, la adolescencia que non empieza a los 14, empieza a los 12. Ya, veo aquí a Cocha, ya despois nos explicaban por qué. Porque, bueno, pues aí ponían os estudos. O profesorado sabía que non empieza aí. O sea, e os que estemos nais fillos, hombre, ya máis ou menos vemos. Entón, bueno, non pasa nada. Ya eles que vayan a los institutos e ya, si no les empezaba porque tal, les va a empezar. Porque sabemos que los cachorros humanos, como cualquier cachorro de mamífero, funciona imitando. Entonces, si chegan, ya van a ser adolescentes, quieran o no quieran. Además, van a ter moitísimas materias, entonces entramos en un debate curricular constante, con, bueno, toda unha especie de teoría sobre que teñen que estudiar, non teñen que estudiar, historia sí, historia no, historia, filosofía, tecnología, bueno, esos debates que al final, en el día a día, que horas hai porque a xente se xoga o seu posto de traballo e non realmente, bueno, que é o que deben saber ou como deben facelo. De aí pasamos, bueno, pues según pasamos os cambios de goberno, pues tamén íbamos pasando de lei en lei, é dicir, pues tenemos as de Aznar, tenemos Rajoy, tenemos as de Zapatero, tenemos as de Pedro Sánchez, é dicir, fuimos pasando por todas. Non os pusen as 8, sino as máis relevantes en cuestións curriculares. Palabras que as palabras máis repetidas en esta lei, a mí me parece que son valores, pensamento crítico e ciudadanía. Estas las atopamos constantemente, non? De feito, na primeira, eu participei directamente en moitos debates a respecto de unha materia que se iba a implantar, que solamente se implantou, que era roles sociales de homes e mulleres. Papeles sociales de homes e mulleres. Entón, era todo un debate, porque, claro, hai algo fundamental que nunca entramos, que nos valores, hombre, en la educación temos porque sigue existindo a religión,
que hasta onde eu sei, fundamentalmente, pois é un núcleo de valores, con unha doctrina de como se deben reproducir. Pero pues, aí nos liamos que si ética, no, como alternativa a religión, que si no, que si levamos valores. Bueno, efectivamente, el tema es, mire, pero como nos poñemos de acordo en que é un valor? É dicir, que vos, si algo, como obxectivamos, ¿no? O sea, creo que a xente de filosofía, se algo se dedicou pues, a poner, ¿no? A debatir sobre os marcos axiolóxicos, sobre como se construen os valores nas diferentes sociedades, a que corresponden, as dinámicas de poder, pero no, nosotros as leis educativas, póngase aí unha batería e vamos, nos entretemos en decir si es valores morais ou valores cívicos. Ahora tenemos así, valores cívicos y morais, que yo siempre empiezo diciendo, bueno, chicos, esto el título es una tontería y ya vamos a ver, ¿no? Si conseguimos despois, con todo respeto para a xente que o pensou, ver, ¿no? Que les entendan con 15 anos a diferencia entre cívico, moral, cuando pues, les parece lo más normal ir por la calle escupir, como facían los abuelos de antes, eso les parece algo coherente, muy un valor cívico, o sí. Entonces, pensamiento crítico también aparece constantemente. Nosotros tenemos que formarnos en pensamiento crítico, ser reflexivos. Bueno, todos los preámbulos de las leyes educativas siempre son maravillosos, ¿no? Porque ¿qué pensamiento crítico? Es decir, cuando estás formando todavía en qué capacidad de pensar, cómo llegamos ahí, y después el concepto clave que os estamos manejando, ¿no? Cuando falamos a ultradereita, ¿qué es ciudadanía? Como temos cidadáns e cidadás, como temos os exercicios dos seus dereitos e como superamos os novos súbditos tecnolóxicos que estamos formando, ¿no? Que é o que temos capaces de ter unha obediencia cega. Pois ese sería o marco. Eu, desas primeiros anos de docencia, dese primer curso de coeducación, tres en esta portada porque me dio como, así, añoranza, ¿no? Nostalgia se di, ¿no? De 35 anos, como non son nada, pues debatíamos sobre o concepto de violencia na infancia e como previr a violencia. Me recordo perfectamente que a mestra, que, bueno, a docente era moi conocida, ¿no? A doutora Bruzola nos explicaba que era, ¿no? A violencia infantil, os abusos, como detectalos na aula. Bueno, hoxe casi me parece, non que estemos aí, sino que toda esta trayectoria que fixemos da introducción da perspectiva de xénero ou na coeducación, bueno, que tamén nos confundimos en algo. É dicir, que hai cousas que non conseguimos introducir, que igual non conseguimos introducir no ámbito de eso que denominamos valores. Vivimos tamén esos 30 anos, non solamente esos 35 anos, solamente ese paso, ¿no? Esa pérdida de valor do coñecemento, que poño aquí, que xa o falou, do concepto de verdade e do coñecemento, unha pérdida de valor, sino tamén un imperio cada vez creciente da emotividade, ou vamos, quisera ser un pouco máis precisa, da psicoloxización da emotividade, no sentido de, bueno, creo que a historia da educación ou os espacios educativos sempre son espacios afectivos, desde a paideia clásica, onde estás formando al individuo non solamente en coñecementos, sino en modelos de comportamento. Creo que mestres e mestras tradicionalmente formaron en modelos de coñecemento. Eu recoñezo que comparto con Franter, he estudiado a carreira Asuntos, que estudié filosofía porque literalmente es para min o profesor de filosofía que comparto con Celia en terceiro de BUP e en COU foi unha especie de faro. E recordo que nos trouxe a dar unha charla a un profesor que non me acordo do apellido, que se chamaba Teófilo, que con este nombre, imaginaros, que nos dio unha charla sobre Tomás de Aquino. O sea, eu tamén tiña 17 anos, o sea, entendo que era un adolescente, a mí me pareció, a min e aos compañeros de clase, fascinante. Os pareció, imaginaros, ¿no? Tomás de Aquino, pero seguramente nos fascinou que sabía, es decir, como sabía tantísimas cosas de teoloxía, que tampouco era lo que máis nos interesaba en el momento, ¿no? Pero había como, bueno,
toda a nosa aula, despois o comentamos con el en clase, o moito que nos gustou, como falabas, coas que decía de Tomás Aquino, que nos entendíamos, nos parecía como un reto. E había certa fascinación. Hoxe sigue existindo, non quero dicir que non exista, pero non é para nada mayoritaria, ni tan siquiera está ben vista, non? Porque socialmente non entendemos que o coñecemento sea algo que en sí mesmo teña valor. O seu valor é utilitario. Desde primeiro, máis ou menos, de infantil, pais e nais están como obsesionados con as about, non sei con que cosas, é dicir, con algo, entón tienen que estudiar o que máis vayan a tener salidas, todos escoitamos os nosos xente que nos rodeaba, non estudias filosofía, que non vas a tener ninguna salida, que tienes moi buenas notas, estudia outra cosa, estudia medicina, e eu decía, bueno, sí, medicina me gusta, pero es que quiero estudiar filosofía, unha cosa así como... Ose eso, a presión sobre eles é moitísimo maior. Primeiro, porque non sei quen lles dixo que van a vivir mal, cando é unha sociedade que vive moitísimo millor, o sea, que viviu ninguén, é dicir, que vivimos os boomers, desde logo, vamos, é unha típica boomer, meus pais pois eran emigrantes, meu pai albanel, miña nai facía casas, limpiaba casas para que eu pudera estudar, o sea, eu non me plantexaba outra cosa máis que eso que chama, non? En educación ascenso social. Eles hoxe, bueno, en Seral, con toda a conflitidade que existe, podríamos ver liñas que pasa que o que se crea é unha sensación de todo mal, no va a ser nada posible, tienes que tener un 17 en Asabao, vamos a ir subiendo porque si no esto es imposible, aunque algo te guste. Eu fai un ano me atopei cunha alumna que era brillante. Esta alumna era unha alumna de ciencias, unha alumna boísima, e en segundo, a principios de segundo de BAC, me comenta, mira, quiero facer arte, me voy a cambiar e quero facerlo todo no ano, sacar as materias que teño, no meu instituto había ciencias, hai ciencias e artístico, pero na miña casa non queren, están preocupados e o profesorado lo ve como unha locura. E dije, mira, a ti que de verdade te apetece? Dijo, no, es que quero, tengo claro. Bueno, o fixo, tuvimos moitas catitora, moitas reunións do profesorado, hasta que ao final o profesorado que la veía como unha loca, aprobou todo, aprobou Asabao, acabou a carreira, o se llevai de maravilla, atopei nunha exposición, xa digo varias exposicións, e decía que foi tan importante que me dixeras eso que eu simplemente dixe, que pode ser que tontería, se estivera escalada, millor, non? Porque a veces, quen somos nos o profesorado para iso? Pero eu creo que é moi importante que a presión que ten o alumnado que vai estudar, por un lado, a veces, bueno, que o coñecemento sigue sendo un valor en sí mesmo. O sea, non simplemente un valor para algo, porque iso é algo que senón los destrúe, les crea frustración, les crea imposibilidade. E, por outro lado, como tiven a sorte estes últimos anos de dar FP básica, a los que el sistema, estas diferentes leis, se lle encheu a boca de poñer atención á diversidade, á inclusión, a la diferencia, que non, as leis non o fan as persoas e os centros que estamos ali acompañando a ese alumnado que sí que ten dificultades ou que as dificultades que ten son contextuales de espacios de familias con moitos problemas. E ese alumnado seguramente o que non necesita é ni que le expliques que é unha emoción, ni que le expliques, desde logo que es Hegel, no, sino que necesita outros recursos que igual non somos o profesorado, que igual somos educadores sociais, que igual son outros espazos nos que configurar, bueno, pues unha vida que en ese momento, que facemos? Aí van a la FP básica, todos xuntos, e aí ya o profesorado va intentando turnarse para non morrer no intento de la dificultade física e emocional que significa atender emocional e psíquicamente a xente que é adolescente e que está bastante rota por dentro e que significa que ti tens que ter, se eres humano, un compromiso con eles. Aí, ademais, a ultradereita campa perfectamente. Ese espacio ideal, ¿no? Fronte a los de segundo de BAC, donde te vas a topar ese machismo, ese racismo, eso comentaremos. Hay una cuestión de clase que tenemos obligada a analizar.
qué está ocurrindo e como se está reproducindo a clase social a través da escola. Non é que non sea un ascensor social, sino que tamén está reproducindo esas diferencias. Es decir, ¿dónde fallamos cando intentamos falar de inclusión, como non fomos capaces de incluílos e os fomos, eu digo que os vamos botando do sistema e os vamos recollendo como por parcelas, pero só recollemos un pouco tarde ou un pouco agotados. Mirad as estadísticas. De primeiro de FP básica a segundo solamente pasa o 50%. Eso significa que hai un 50% de alumnado en situacións de risco de ser delincuentes o de ser menores infractores, que nosotros decimos, estoy fuera. Menores dice, pues ya veremos, cuando sean infractores, pues ya actuaremos, y mientras tanto, nada, en ningún sitio. Y por encima los culpamos a eles. Es decir, por encima los culpamos a eles. Entonces, eles que atopan a alguien que les da una explicación a través de las redes sociales, eso, o unos porros fuera, o les ayuda a hacer trapicheo, y aí se instalan perfectamente. Porque, oiga, nos tamén non os queremos ver. Non os queremos ver e, además, menos non queremos acompañalos. E a Administración Educativa non entende ou non quere entender que lo que non é que sí que es importante que se llevan electricidade. Claro que tuve un día un problema moi grande porque uno non iba a pasar, pero non sabía poner un telefonía e dije yo, pero malo será, hombre, que yo qué sé, en la empresa e tal, porque a veces les pedimos cousas que digo, pero si igual simplemente siempre quiere que o queiran un pouco. É dicir, porque unha situación, perdonad que vaya tanto a anécdota, ¿no? Pero creo que a veces é importante. Fai 2 anos tenía un grupo moi, vamos a decirlo, LGTB-fóbico. Eran todos chicos, tenían una cosa, o sea, como un pouco, como non estábamos con Sencancelas e no centro se poñíamos a exposición, pues pedín a Quique a Torre, pues vente hasta allí, como es amigo, y que te vean en persona, solamente son 12 y tal. Tú qué sé, pues como vas a un zoo, bueno, pues aquí un homosexual. Entonces, pues venga. Ben, e iso que no meu centro hai un proxecto, levamos varias veces obradoiros sobre a pornografía, obradoiros sobre a construción do desexo, é dicir, non era un alumnado que estivera, bueno, pues ellos aí tal, eu me levaba ben con eles, teníamos así un pacto de no agresión, vamos a emprender cositas, pero vosotros vais a probar, eso os tranquiliza sempre, venga. De feito, con ese grupo acabei vendo os tirados da catedral e temos fotos moi chulas. Bueno, a mí me resultó moi gratificante educativamente, non porque non me guste o segundo de BAC, pero con eles, nada, que bien, tú allí, eso. Como imaginemos o século XIX, ¿no? Pues podemos ver a las personas negras a que las miran los médicos. Entonces empezaron a hacer preguntas de intimidade, él moi ben, e eles fixeron unha especie de cosa como de humanización, ¿no? Hai un rapaz sudamericano que 2 meses despois me dixo, mira, estuve pensando que a mí me dan tanto asco los maricones porque por culpa de mi abuelo. Porque mi abuelo era tal, y estuve viendo que mi país están prohibidos, pues, efectivamente, es un país no que en Paraguay está prohibida a homosexualidade, e él fixo unha reflexión, ¿no? Que hai con eso na cabeza votando durante meses. Outro dos que, bueno, que todo era, bueno, é verdad que era un neno que sufriera bullying cando era máis pequeno en secundaria e ahora estaba, bueno, creo que era un moi chico, pero bueno, que necesitaba determinada compañía que non tivo. E pues era realmente LGTB-fóbico, bueno, aparte de machista, eso, pero, bueno, a súa masculinidade estaba sempre en entredito porque te o veías e había unha masculinidade frágil, evidentemente, es decir, simplemente había más que él y los demás, que además están muy entrenados, se irán sangre y enseguida iban contra él, en clase a veces teníamos que separar. E cando se acabamos o curso estábamos traballando a serie Stop It.
pues a los de FP básica. Entonces, después del primer capítulo y tal, pues tenía, imaginaos, 5 horas a la semana, es decir, podíamos verlo con calma. Entonces estábamos viendo, comentando las diferentes personas que salían, persona trans, y él, estábamos ahí, ven detrás de mi paseo y me dice, profe, yo que quería que pusieras a serie coas persianas baixadas, porque es que tengo moitas ganas de chorar. Ahí a mí me dio así como una cosa, yo le di ahí un abrazo y dije, bueno, pues no te preocupes, que la vamos a ver todos, vamos a chorar todos, que iramos, ¿no? Y a veces digo, no os soubemos ver, ¿no? Nadie o mirou, ¿no? Todo o que traía detrás, pues seguramente, claro, pues unha persona ocultando la pluma constantemente desde que es pequeño, con un dolor y con un trauma importante, y a escola diciendo, es que este no hace nada, tal. NFP básica, ¿no? Bueno, acabou, ven as prácticas, está en unha empresa, está ben. Entón, bueno, esta era como as dúas caras que temos, ¿no? Cando decimos a ultradereita está nas aulas de secundaria. Bueno, hai un espazo para a ultradereita nas aulas de secundaria, porque lle dá, pola tarde está na Monse falando das redes, lle dá acobillo e lle dá un espacio de comunidade cando se sinten desplazados, lles dá mensaxes moi fáciles a respecto de o coñecemento non existe. É evidente que tú podes opinar que a Tierra es plana, tú si es tu opinión, es tu opinión. E de aí non hai forma de desmontalo, Da igual que querades, es decir, no os mueves, es muy difícil. Las fotos están trucadas, no existen los satélites, te explican todas las teorías perfectamente. Entonces, además eso no lo valora, no les va a servir para nada. Cuando les pones los mapas, les digo, bueno, pero por lo menos para el clima, ¿no piensas? No, yo pongo en el móvil, pues ellos nunca en su vida vieron geografía ni piensan, les da igual dónde está Vigo situados. A veces teníamos dificultades con los continentes, que había algo que, bueno, vamos a ver. Es decir, porque no entiende que eso tenga ningún valor. Entonces, esta opinión se generaliza. Da igual lo que tú me vengas a decir das mulleres, o dos LGTBI, o do racismo, porque esta é a miña opinión. E actúa como profesora, vale o sustiño. De feito, en moitas ocasións, como me pasó en este centro de Ourense, me decían, ¿tú crees que es mellor que invitemos a policía para dar as charlas de violencia? Y digo, sí. É a primeira vez que recoñezo que as mulleres nos están roubando outra vez a nosa autoridade epistémica. Se veñan señores, ten máis valor. Se son señores con uniforme, oiga, non lles veñen con... Es que el número de denuncias falsas es esto, es que esto, todo... ¿no? Que además lo saben perfectamente porque están vendo los diferentes vídeos que ven. Entonces, bueno, creo que frente a esa idea que todos traballamos de que as clases, que esta es la tesis que hoy quería aquí debatir con vos, claro, que las clases oprimidas sufriron unha injusticia epistémica na linguaxe e na formación, ou se a propia escola está xerando esa injusticia epistémica. Porque deberíades, a xente que traballades nas escolas e que traballades de escolas de formación, incluso mirade como está estructurado os centros de formación do profesorado. Aí a veces, fai unhos anos me invitaron a dar en todos os centros de formación do profesorado un curso de violencia machista, que la dividí en violencia de xénero e violencia sexual, as dúas partes, ¿no? Que me parecía que eran importantes. Entón, bien, que quedei moi contenta, foi unha experiencia estupenda porque era profesorado de primaria, de secundaria, pero o reto era pensemos a violencia, non claves, exercicios para facer en aula, non, é dicir, tú estás en primaria, detectas que un neno ou unha nena está siendo abusado en su casa. ¿Qué haces? ¿Te vas? ¿Cierras? Dices, bueno, pues ya mañana lo comentamos con la orientadora, te da... Es decir, cuando falamos de violencia, no estamos falando, no sé, de ecuaciones diferenciais, estamos falando de algo que está formando toda esa personalidad de esa persona, ¿no? Lo mismo en secundaria, cuando se traballa pues, a educación afectivo-sexual, que vai a impartir? Con canto tempo? Cando algo tan importante que afecta a algo tan íntimo e trascendental nas persoas, decimos, bueno, pues en las horas libres, voluntariamente, ¿no? Es decir, e iso o que ocurre é que, bueno, pues os centros de formación les pareceu que
reflexionar sobre la violencia no era lo adecuado, lo que se necesita son recetas sobre violencia. Perfecto, bueno, pues mira, non los volví a dar e entendo que se den outras cousas seguramente pues máis acaídas, pero creo que o profesorado está falto de reflexionar sobre esa práctica docente que está facendo co alumnado. Es decir, cando tratas un tema sobre, como a sexualidade, hombre, non é exactamente lo mismo que tratar un, no sé, un texto de Platón. Es decir, hai outras cosas que crean unos vínculos, unas relacións. Claro, eu levei os contratos programas do meu centro todos estes anos, cando a Xunta te pide despois valoración. Como mellorou o entorno emocional do centro? E te pone de 0 a 5. Yo sempre le daba aleatoriamente. O sea, tú non le dedicabas nada, veías as casillas, tac, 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 tac. O sea, se me están escoitando, lo pueden comprobar. Porque me parecía tal pérdida de tempo para min, es decir, que tenía tantas cosas que facer e os compañeros e todo, que yo qué sé lo que valoro emocionalmente, pois lo que pudemos, que eran 800, hicimos unos obradoiros, intentamos falar con eles, e a veces había conflictos. Venga usted si quiere aquí, pregúntenos como vemos esto, e intentamos ter un diálogo a ver como podemos melloralo. O sea, ya digo, si los obradoiros en vez de tener 100, temos 10, con expertas e expertos, eles melloran, claro que melloran. No con 100, porque necesitan tiempo de calidade. La educación no es que te digan, no necesitas tiempo y necesitan, además, que ti estás poniendo la cabeza en eles. Es decir, que estás entendendo lo que te están dicindo, que estás entendendo a súa problemática que a ti te pode parecer súper tonto, que alguén con 17 anos quiera ver unha serie de adolescentes sí que los demás o besan chorar, pero os damos cuenta que es algo para él, en ese momento, lo más importante de su vida. Que nada que tú le puedas decir es más importante que, joder, no quiero que mis compañeros se enteren que se me mueve algo por dentro cuando ves a dos chicos darse un bico. O sea, eso es algo trascendental y nosotros lo minimizamos, ¿no? Entonces, ¿no? Tiene dos opciones, o conseguir que alguien lo acompañe o buscar un foro donde diga eso es horrible, está mal, es el desorden social, ¿no? Eso produce ira, se canaliza. Entonces, bueno, ¿cómo podemos facer un sistema educativo? Cando comecei a dar aulas, tenía máis ou menos como 120 alumnos, fai 35 anos, ou se teña unha media de 300. Estou un pouco máis cansada, os coñezo un pouco menos, é un pouco máis difícil, ¿no? Es decir, o sistema educativo non valorou algo que igual é demasiado clásico, que é a relación entre o alumnado, o que é a aula, como vive esa aula. E xa non falo da tecnoloxía, porque eso nos levaría moito tempo. Aquí hai máis expertos, decir, non sei se os libros tienen que estar en tablets, se tienen que estar en pantallas digitais. Eu desde fai 2 anos son absolutamente analóxica. É dicir, non hai aula virtual. Nosotros vamos a facer esquemas, unha cosa así moi clásica, pero chegados aquí, se ponemos 3 cousas en un papel, a mí personalmente me parece ir pensamos sobre elas. E despois algo que me preocupa sobre a FP. Por qué? Porque estive en contacto moitos estes anos e hai unha especie como, pensemos, non teño ninguna materia que sea ética, ni unha reflexión sobre as accións correctas e incorrectas, o por que unha acción é correcta ou incorrecta. É dicir, se non temos concepto de verdade, imaginamos concepto do ben. É dicir, é un concepto. E o profesorado, ademais, ocupado, onde me decía, teña ceado de instituto, e me decía unha compañera de matemáticas, bueno, a verdade es que os de filosofía, es que dar valores da cualquiera. E dije, está bien, esta concepción que tenemos, ¿no? Porque sabemos que decidir si vamos a los típicos, ¿no? Que si van a morrer 5 persoas maiores ou 2 novas ou tal, bueno, preguntar estos adolescentes que veredes que idadismo hai, cuidadito, cuidadito. O concepto de ben es algo facilísimo, nos sale, pero oyes, no, nada. Dar una ecuación siempre es difícil, pero oyes, reflexionar sobre o ben e o mal, sabemos que es algo, oyes, que siempre además con consenso, o sea, a historia da humanidade es el consenso sobre o ben. Entón, se o concepto de verdade está totalmente diluído, imaginaos o concepto de ben. Por moito que os políticos se voten, es que hai valores, educación... No, o sea, realmente o que debíamos ter unha reflexión de como queremos que a escola non é que detectemos un problema na sociedade, hai demasiados accidentes, tienen que estudiar educación vial, pero vamos a ver. O sea, no saben comer, tienen que tener la asignatura de, ¿cómo es? Comida saludable, vida saludable, pero es que no era eso escola exactamente. Es decir,
É verdade que nos, como sociedade, fixemos deixación de unha educación colectiva. Entonces, que non se duchan, que se lo tenga que decir a profesora varias veces, ¿no? Pero eso non é exactamente... E además quero acabar falando da importancia que teñen as emocións para o coñecemento, pero non era exactamente igual unha materia o que necesitábamos. Igual non é algo, como decía Aristóteles, es que igual as virtudes non se poden ensinar, sino exercer. Entón, sin exercicio de valores, de que valores les estamos falando ao alumnado unha hora a la semana, como moito, dentro de 4 anos? E de aí nos pasamos a FP maioritariamente con materias, si son teóricas, simplemente encamiñadas a conceptos neoliberais. Es decir, só autoemprego, auto. Es decir, eles están máis perdidos que nunca porque ni les dimos ferramentas para ser autónomos. Es decir, tienen dificultades para diferenciar verdade de falsedade, ben, mal. Pero ahora ya tú mismo te vas a emplear a ti mismo, te vas a no sé qué. Bueno, yo creo que la última materia que sustituye a FOL es realmente algo inaudito. E intentar que sean, efectivamente, eu pusen aí obedientes, peóns de un sistema que os vai a culpabilizar a eles, a non ser que tengan la suerte de, si a mí me toca, y que además os van a vivir como, bueno, es lo que hay, sin ninguna concepción estructural ni social que les permita pues, entender dónde están. Ahí, efectivamente, a ultradereita, bueno, antes citó a Stephen Bannon, la película, ¿no?, en la que él aparece y todo el percorrido que fai por Europa lo dice claramente. Es decir, esa idea de Margaret Thatcher non é a economía, es quitarle a alma. Entonces, Bannon lo tiene claro. Estás con las clases sociais pobrecidas, con aqueles que fan ciclos formativos, e aí sí que tes unha masa de persoas que buscan algo que non lles pode, que non lles estamos dando dende as aulas. Entón, eu non creo que sea, non me gusta nada criticar aos adolescentes, ni decir, non. Creo que nós, como adultos, tampouco os soubemos ver, os soubemos estar con eles, os soubemos acompañar, non os soubemos incluso explicar que é opinión. Porque opinión creen que é decir cualquier cosa que se les ocurre. O sea, calquera cousa, é dicir, como pode ser algo opinable, como podes leválo. Entón, como vemos ese problema, decimos, bien, metemos a materia de oratoria. Digo, pero es que cada vez que hai un problema temos que poner unha materia. O sea, non estamos xa debatindo e facendo oratoria, que a mí é unha materia que me gusta moito, que tengo impartido, en todas as outras materias. Es decir, que cada vez que detectamos un problema social creemos que se va a solucionar porque pongamos un rótulo en una materia. De feito, sempre digo que as materias de igualdad, que bien, que está bien, que a mí me dio pena que as quitaran, porque, mira, estabas ali, pues, estabas con as alumnas que xa estaban convencidas, facías os carteles do centro, facías el merchandising. A mí sempre me gustou moito da igualdade de xénero, pero era unha materia placebo. Daba igual que a tuvieras o no. Eso no va a cambiar os contidos curriculares completamente masculinizados que se dan nas facultades e nos centros de ensino, porque o canon de cualquier materia, en filosofía, en literatura, cambiou pouco. Non vou decir que non cambiou, pero cambiou pouco. E os valores non están presentes realmente en todos os debates. E aquela noción tan antigua dos 90, currículum oculto, está máis oculto, non, está explícito, completamente explicitado en todas as materias. Por eso ese remato, que ás 12... Busquei simplemente, hai moitísimas cousas para os que os dedicades a isto, a educación de educadores, que seguramente tedes moi traballado, non? Como a ultradereita manexa moi ben os novos conceptos de comunicación, de neurocomunicación, non? É dicir, é certo que a tecnoloxía non é unha ferramenta máis. De alguna forma, tamén cambia o noso sistema neurolóxico de atención, ¿no?, de formación, de capacidade para intervir, de pensamento, e ainda non sabemos como. Por lo tanto, bueno, estímulos fáciles, o coñecedes máis de sobra, porque además vamos a traballar esta tarde, ¿no?, que implican as redes sociales. E a manosfera, podemos coller el foro coches. A mí el foro coches me cuesta moitísimo, pero es verdad que todos os alumnos de FP eu aprendí moito deles e foro coches, porque comparten información, comparten cousas sobre as mulleres, sobre a violación, cosas que termos que nos... que ao principio, como vivimos en outro sitio, non lo ves, pero nos parece normal, lo poñen. Entonces,
tú estás dándoles unha charla teórica sobre o que é a violencia machista, ¿no? E entendendo que non sei en que momento pensamos que vamos a cambiar as conciencias con charlas, pero bueno, aí o deixo tamén para debatir. Pero, por outro lado, eles no seu entorno de socialización, al mesmo tiempo que falan de los coches tuneados ou, non sei, as motos, estas cousas, pois, en un foro fundamentalmente masculino ou de algunhas mulleres que se masculinizan para tener passing, ¿no? Pois están falando das mulleres, dos negros, dos asiáticos, reproducindo ese discurso que a ultradereita, bueno, pues nos aquí o vamos a analizar desde a perspectiva política, pero eles están, eso sí que es divulgación realmente, ¿no? Formas de chegar. Entonces, bueno, ¿qué nos queda en el espacio educativo? Claro, pues eu creo que eu estou moi cansada de que se diga que a escola é a escola do século XII, estamos en el XXI. Hombre, a ver, xa sabemos que estamos no XXI, os profes e as profas. Es decir, sobrevivimos ali como podemos, con uns pais e nais que desconfían de nós, con unha autoridade educativa que desconfía de nós, con nós que a veces desconfiamos de nós mesmos, cubrindo un montón de cousas como facedes na universidade, que nos calidade educativa, que tú podes cubrir os papeles que te dé a gana, pero a veces digo, pues a calidade educativa está en que tú pasan anos, os ves por aí e te dicen, oyes, mira, pues fixen esto, tal, incluso se acordan do teu nome. A mí me parece que eso era calidad educativa. Igual estou un pouco clásica, pero o sinto, es decir, é a sensación que teño, ¿no? Ou cando os ves aos de FP básica, traballando en algún sitio e tal, e pensas, Dios, ¿dónde podía estar, no? Algunos deles que estuvieron a punto de entrar no cárcere e sabemos que de aí se sale de outra forma diferente, ¿no? E decía Concepción Arenal, ¿no? Más escolas y menos cárceres, pero más escolas significan más orzamentos. Y a mí a veces, ahora cuando estou nas aulas, ¿no? Y digo, ¿qué facemos aquí? Es decir, realmente, ¿por qué perdimos horas de filosofía? Eu xa non digo, non quero ser corporativista, creo que igual teñan que estudiar menos, o sea, igual menos materias y más horas, igual menos cosas, más profundidade, igual, vale, si tiene que ser tecnología, que sea, lo que sea, pero con una sensación de que no que están pasando por ahí, sino que están en eso y que eso os está acompañando en algún proceso. Porque si no nos veremos en esto da neutralidad ideolóxica, que es el nuevo invento, ¿no? Que es algo así, creo que para os que fixemos estes trasectos epistemolóxicos, sabemos que nada es neutral, todo o contrario, ¿no? Xa vos dixen que iba a falar desde a miña situación. Es unha boomer, profesora de filosofía, con perspectiva, que sempre intentei levar a perspectiva feminista. Ese é o espacio dentro que podo analizar a aula. Non decir, desde onde analizas, pues sería ser claramente injusta con todos vos. Claramente, non podes, non sé, si la mente divina podría existir esa neutralidade ideolóxica, pero todos estos están posicionados e a escola é un posicionamento para a sociedade futuro que queremos. Es decir, estamos decidindo que sociedade queremos no futuro cando estamos dando aulas. Entón, a responsabilidade que é dicir, a escola sempre concita unha cosa como de guardería. Por favor, ¿dónde levalos? Pero non de, Dios, que importantes son as facultades, que importante son as escolas, e que importante é a secundaria. Porque aunque a mí me gustan moito os adolescentes, pero aunque sean tan cansados, porque é unha etapa tan vital, donde os pais de repente les empiezan a incomodar porque xa non son esos nenos que les fan as fotos en los festivales de fin de curso tan estupendos que tanto les gusta. E eles já empiezan, e en cambio, ese momento en que os deixamos máis solos, vale, e de repente, pues que tengan 13 materias, ni nos conocen, nosotros non os conocemos, o sea, é un momento en que nosotros decidimos pues que nada, que ya son maiores, por un lado, e por outro lado repetimos moitas veces que son pequenos. E o que lles damos, evidentemente, nos va a gustar porque, bueno, es un momento complicado de la vida. E agora les decimos que os profesores tienen que ser neutrales. É dicir, si falamos de sexo, que les decimos? Que les contamos? Prácticas sexuales, aparato reproductivo como fixeron con nosas monsas, que estive en colexo de monsas cando estaba en Euskadi, antes de chegar a Galicia. É dicir, a neutralidade ideolóxica é a última falacia para xa desincentivar ao profesorado voluntarioso que queda nos centros.
Perdona de que o diga así. Cando xa estás un pouco cansada, maior, e a veces ves a xente nova estupenda nos centros e outra que te empieza, es que tiene un 4,2, digo, non me digas el número, dime outra cosa. Pero cada vez que me dicen de un alumno un número, digo, no, es que non lo soporto. Antes ainda era correcta, ¿sabes por qué? Pero ahora ya digo, mira, no me vengas con tonterías. No te pregunté qué nota tiene, te pregunté qué tal está, cómo entiende las cosas. A mí es que me da igual. Es decir, es algo que creo que no estamos confundindo. Y entonces, sacar esto, neutralidad ideológica, cuidadito que os vamos a vigilar. Profas y profes que sabemos que estáis explicando cosas que pueden hacer deles seres un pouco máis libres, e iso va a estar penalizado. Por qué? Esa remato. Y remato con Chulhan y con este libro El espíritu de la esperanza. Porque a los adolescentes les estamos dando tantas series apocalípticas, tantas, que eu, para explicar a Nietzsche, xa non utilizo os textos de Nietzsche, sino el último capítulo de la primera temporada de Last of Us, que está clarísimo que los guionistas se leyeron a Nietzsche de pe a pa, se lo conocen y el final es clavado. Esto é o nihilismo, non hai nada máis que ler. Pero iso que están vendo todos os días, é dicir, non hai esperanza. Esa é a idea que paira totalmente no seu ocio, pero que, ademais, nós como profesorado a repetimos constantemente. Como que son peores que nós? Son idénticos. Os cachorros humanos non evolucionaron. Outras circunstancias, outros contextos, outros comportamentos que esperábamos, non? É dicir, pero igual de medos, igual de o mesmo, pero cales van a ser os nosos compromisos como docentes na aula, o noso recoñecemento como docentes, cal é a esperanza que nos transmitimos que pode dar o coñecemento. Entón, cando li este libro, e estaba relendo para esta charla, es que é iso. É dicir, é intentar... Chulhan fai un recorrido polas emocións, pero non desde esa cosa que facemos agora, ira, rostros na cara, dolor aquí, esa cosa que les ponemos en clase. Eu digo, pero, a ver, despois te la reconocen. Es que estoy sintiendo un poco de ira. Yo, pues, contrólala un poco. Pero, es decir, claro, pues después te reconocen la emoción. Estoy sintiendo, pues, siente. Pero no les damos la otra clave, ¿no? Que es la reflexión sobre a emoción, ¿no? Es decir, o pensamento, o sentimento, o que es algo máis elaborado. Eso, aí, non entramos. E a historia da filosofía é a historia do amor e do coñecemento, que é a historia de crear algo novo. É verdad que a filosofía sempre é Eu fiz unha relectura de 35 anos, máis ou menos, non? Pero creo que o que estamos á esquerda, por un lado, políticamente, e nós como docentes estamos obligados a crear algo novo. É dicir, non é pensar, bueno, que cosas nos funcionaron, sino algo así como, a esperanza no nos puede facer débiles. Yo es que soy anti-nietzscheana en esto. No lo creo. Yo creo que ahí, para nada, todo lo contrario. Y me gusta mucho las As, evidentemente, ¿no? Pero como producto visual, pero no creo que no existe ninguna posibilidad de ética y vínculos entre los seres humanos, esa la postura que debemos adoptar en este momento, sino todo lo contrario. Hay esperanza de crear vínculos y de crear, algo novo y que no depende de 4,2, 5,7 competencias. Y de feito pecho así. O espírito da esperanza habita nun campo de posibilidades que trasciende a inmanencia da vontade. A esperanza fai innecesarios os pronósticos. Quen ten esperanza confía no imprevisible, conta con que haxa posibilidades contra toda probabilidade. Moitas grazas. Moitas gracias, Carme. Quedou aí ese chamado á esperanza, un chamado que non sería posible, como moi ben dixo ela, sin esa experiencia docente, pero tamén sin esa construción dun pensamento, sin esa vocación de divulgación científica, sin esa cualidade de profesora de filosofía e feminista. Non sei como andamos de tempo para algunhas preguntas, sí. Bueno, pois abrimos unha quenda. Sí, Ricardo. Bueno, parabéns pola exposición, moitas grazas, Carmen.
moi interesante, moi estimulante. Houve un momento, e quería volver aí, no que dixeche, preguntácheste en que momento pensamos que podíamos construir conciencia ou transformar conciencia a través de charlas. Porque para min ese é creo que un punto chave. Sí. Teño a sensación que a didáctica, a pedagogía da transmisión de valores non ten que ver cas charlas. Moitas veces me pregunto si cando damos esas charlas é para maior gloria dos que damos a charla e non tanto co obxectivo de xenerar unha certa conciencia crítica, non? Tendo en conta que además a poboación adolescente por principio é bastante reactiva a todo que teña que ver, a todo que veña como verdades, non? Sí. Dende o mundo adulto. Entonces, pensaba en eso, non? En si non temos que pensar en outro tipo de formatos, en outro tipo de foros. E incluso pensaba, escoitándote na Iglesia como transmisora de valores, non? Que por un lado estaba a doctrina, non? Pero a Iglesia non transmitía os valores exactamente na misa, sino que había outra serie de espazos, outra serie de momentos nos que, os curas adicábanse á transmisión de valores, non? E se non temos que pensar moito máis en todos esos tempos, pois eu que sei, por exemplo, nos tempos de lecer no instituto, como espazos nos que teñamos que traballar todas estas cuestións tan necesarias, non? Se pensamos na escola como transmisora de valores. A ver, eu creo que os proxectos de centro son fundamentais. É dicir, un centro que hai un proxecto, a veces non é posible todo o profesorado, pero un proxecto, eu fui moi entusiasta, por exemplo, Miguel sabe dos proxectos de ensergo, dos traballos colectivos e dos proxectos de centro. Nos ouvimos no noso centro, cando traballamos unha parte importante do centro, cuestiones LGTBI xuntas, eso se produciu que moitos rapaces e rapazas de Vigo se trasladaran ao noso centro porque se sentían que era un espacio máis seguro. Despois tamén, por exemplo, a miña experiencia, fai 2 anos me pasou algo, fai 3 cursos, estaba en un terceiro da ESO dando valores, e eu, a verdade é que esas cosas que te pasan, pois que llevas un texto era sobre o racismo, imaginar, os valores, unha vez a la semana, por la tarde. Mas ese curso tenía los de PDC, que eran 10 moi conflictivos, porque había 2 nenas senegalesas que falaban peor, personas con un trastorno autista, pero en valores estaban todos juntos cos outros, que además unos cuantos eran de moi boas notas, tamén existía, isto non é menor, un negro adoptado, en un aula que nos daba moitísimo el sol, sempre teníamos que baixar as persianas porque facía moitísima calor, era pola tarde, eu sudaba moitísimo, eles non cabían, estaban sempre apiñotados todos, e era con un texto sobre racismo, e unha idea brillante que llevaba yo ese día, un vídeo sobre a sirenita negra, que estaba contenta, sirenita negra, estaba contenta con la sirenita, era el tráiler de la película y tal. Madre mía, a partir de aí empezamos a facer obradoiros de racismo no centro. Que pasou? Pois que 2 alumnas de moi boas notas se pusieron enloquecidas porque, e elas que además eran superfeministas, porque a mí las negras, decía una, me parecen muy bien en su sitio. Y como ellas que se sientan atrás. Yo dije, me voy a caer, ya sudábamos, salí, entonces claro, estaba o negro adoptado, ¿no? Que en ese momento dije, bueno, pues es un aliado, y dije, bueno, pero, dice, bueno, yo en eso no me meto porque no soy completamente negro. Y dije, claro, esto es una cuestión de clase social, ¿no? Entonces, bueno, tuvimos... eu levei esta avaliación, coa titora se preocupou moito, fixemos varios obradoiros con eles, eu traballei o tema, despois fixemos en un contrato programa, o sacamos para o tema do racismo, é verdade que desde entonces sí que veñen... E as charlas é verdade que pouco, pero permiten que
pues que podas falar e que podas traballar algo, porque, claro, crear conciencia é un proceso material, creo que, aí soy moito de claro, é un proceso discursivo e material ao mesmo tempo. Entón, por lo menos é un espacio onde as rapazas senegalesas, despois el pasillo tamén vienen a decir, jo, gracias, es que nosotros lo pasamos moi mal, gracias por falar e tal, de defenderlos, digo, pues que yo defendía las justicias, bueno, foi moi difícil e creou un ambiente del aula que costou moito. Que pasou co profesorado? Una parte minimizou eso, cando a mí me parecía que era lo máis grave que levaba vivido moito tempo en un aula. Me pareció algo absolutamente terrible. Imaginaros aí a ultradereita, é dicir, onde estaba? Pois en el propio discurso que os coitaron, porque, bueno, es que vienen aquí, ya bastante que estén aquí. Digo, aquí exactamente, en Vigo, en esta clase, es que es aquí, que quién somos. Entonces, claro, son 15 anos, tampouco se enfadaba. Entonces, es que a mí me da trauma ver esa película, porque ¿quién se puede imaginar una sirenita negra? Decía una. Y digo, hombre, creo que la sirenita no existe. O sea, me parece que no existe. O sea, podía ser Violeta. Y yo, no, todo el mundo sabe que es blanca y vuelta y vuelta. Y yo decía, pero, o sea, claro, lo que les parece una broma era... pero como los unicornios, bueno, es diferente de los unicornios. Digo, pero, o sea, ¿en qué nivel? O sea, estamos. Y claro, rapazas, claro, había un chico muy listo que, bueno, de espectro autista, que entonces levantó la mano, me acuerdo perfectamente, decía, yo creo que aquí no nos entendemos. Él decía, aquí no nos entendemos, esto es muy difícil, no nos entendemos, el que tiene más coherencia de todo el aula. Y al final, solamente a Titora Maseu traballamos ese tema. No se traballó en el resto das materias. Cando pues, una materia como historia y los procesos de colonización, a ver, bien importante que era para traballar o tema. É dicir, realmente los valores están en lo que estás dando, las guerras y tal, o sea, toda a xente blanca, no libro, todo, es decir, que sabemos do despolio do coñecemento africano, do despolio de África en xeral, entón, pues, que poden facer elas, máis que calar e sentarse al final de la clase, reproduciendo un esquema de apartheid total y voluntario, que es tal. Y el adoptado, como digo eu, sentándose en la primera fila y mostrando que es más listo, que estudia más y que no va a defraudar a sus pais por nada del mundo. Y vamos, ya tú seguramente estará dentro de 5 o 6 años él fará otro discurso, pero en este momento no se lo podemos pedir, claro, evidentemente, bastante tiene que sobrevivir a todo iso. E lo digo con coñecemento de causa que o meu tercer fillo é asiático e, vamos, sufre bastante bullying en la rúa y en la casa, es decir, digo, en la clase. Entón, ya bastante, si consigues, que este non te moito, ¿no? Entón, claro, ese é o problema. Eu creo que as charlas son importantes, pero que era máis importante a reflexión do profesorado, de cómo estamos, qué estamos facendo cos rapaces que nos chegan inmigrantes, dónde los sentamos, cómo los tratamos. No tienen nivel. Claro, es que tenían 14 anos, 13 estas cuando chegaron, y en segundo de la ESO, en primero de la ESO. Sin conocer el idioma, tal, pues aprenderán. ¿Cómo? Desde la clase, pero bueno, o sea, bastante es que no se entienden y que nos dan un mordisco de vez en cuando. Es decir, no, y de una situación que tampouco en casa os poden axudar. Es decir, non ten a unos países e unhas nai que están buscándose a vida para vivir. Entón, aí, claro, se produce... ¿Qué pasa? Que normalmente, a miña experiencia, non podo generalizar, elas suelen aguantar, ¿no? Se sentan al final, tal, te vienen a falar. Eles desencadenan en ira, en moita ira, en moitas ocasións, ¿no? Estou pensando en uno que lo insultaban moito, acabou sendo o menor infractor, en moita ira, é dicir, ira contra o profesorado, contra os todos compañeiros, porque, claro, é dicir, te sientes atacado e tienes, o eres obediente e sumiso, o te rebelas e dices, mira, esto es una porquería, todo es una porquería, saco 3, saco 2. Entón, hai moitos centros que tienen proxectos e aí, bueno, eu sigo pensando que os obradoiros, que o traballo individualizado, que o traballo na aula, que sí que funciona e que funciona ben. É dicir, afortunadamente, hai máis xente implicada que non. Pero, que ocorre co feminismo? Non creo que nos equivocáramos en dar charlas. Es que removimos algo moi fuerte. E a que se lo remueves, pues non quiere. Es decir, igual que cando nos rebotan, claro que somos racistas, claro que o somos. E moito, porque é un privilexio ser blanco, é un privilexio total, en a rúa, en cualquier sitio. E
Y ese privilexio, como lo estás exerciendo de unha forma totalmente inconsciente, como, por cierto, os señores o levades facendo sempre, pues claro, non nos damos conta del privilexio hasta que el otro te lo dice. Oyes, mira, que me siento aquí porque no me van a querer en la primera fila las listas, ni van a querer que vaya con elas en tal. Entonces, me quetifico como una forma de sobrevivir. Bueno, pues la escuela no puede vivir de costas a esto y pensar que solamente nos gusta la clase de segundo de Bach, súper listos que van a entender perfectamente a Hegel. Entonces, os valores creo que é un traballo sí que de reflexión, pero según los niveles que tengas y de acción. Porque ¿cuántas actitudes racistas no vivieron os alumnos por parte do profesorado? Pregunto, e o dixo aí votando. Bueno, temos outras dúas palabras postas, sin embargo, non me resisto a facer un comentario. O streaming existe. Me acaban de enviar unha persoa desde Vimianzo dicindo grazas a Sirenita Negra nunha aula de Vigo, non? É dicir, o sea, cando falamos aquí desde o Consello de que funciona o streaming, pois nos están vendo en directo neste momento, non? E están participando, non? Bueno, Carme, gracias por esta magnífica charla. Ben sabes que concordo no contido e tamén incluso na experiencia. Entón, só vou facer algún comentario e matización. Vou centrarme en unha pregunta que lanzache. Igual nos equivocamos. Hombre, seguro. Quen non se equivoca? Claro. Que pasa? Que eu sí que creo que a ultradereita pois ten o seu plan e proxecto autoritario global, baseado, como vimos na charla anterior, pois eso, na posverdade e na manipulación sistemática da verdade, da realidade, e ten todos os medios ao seu alcance. E todos os medios inclúen non só as redes sociais, que me referirei despois, senón, por exemplo, pois ao sistema educativo. As leis educativas que aí propuxeche non son máis que un reflexo dunha construción e un acordo social ou contrato social e, sobre todo, un modelo económico. Entón, bueno, pois eu son profesora de formación profesional en unha familia absolutamente feminizada, servicios socioculturais e a comunidade, vale? E, bueno, vou vendo como foi evolucionando e cambiando a formación profesional dentro da LOCSE. E ten, hoxe en día, como único obxectivo crear operarios, crear operarias, soldados que traballen sin ningún tipo de reflexión ou coñecemento. Bueno, e isto reflexase como que xa os vamos a incorporar nas empresas aos 16 anos, porque non poden ir aos 15 da FP básica, vale? E xa na roda, non? Da produción sin reflexión. Logo corresponde tamén cos votos, quen vota a dereita e a extrema dereita, e votan efectivamente as persoas menos formadas, con menos estudios. Fanse campañas masivas para que se incorporen canto antes pois a FP, non? Entón, este é un exemplo, só un exemplo. De parte do profesorado tamén consumimos isto todo. Houve un tempo en que conformábamos grupos de traballo nos que tú e eu estivemos. O proxecto Relaciona, por exemplo, que se coordinaban accións entre centros e accións dentro do centro. Hoxe, en exclusiva, nos dedicamos á burocracia, a alimentar o sistema e a procurar unha boa avaliación de resultados destas de 1 a 5, de eso, como foi a emoción, como foi de atractiva a clase, de 1 a 5, e cuestionarios de satisfacción, porque estamos construindo, outra vez, operarios obedientes e consumidores. Ese é o único, a identidade máis potente que construe o sistema educativo. Outro exemplo, poño da FP, pero podemos ver outro. Na ESO hai entre 10 e 13 materias. Calquera de nós pode imaginar que teña a mitad de xefes, 5 xefes, non? Que traen as súas indicacións, aquilo é o máis importante, lengua é o máis importante, matemáticas xa non vou dicir, hombre, filosofía estamos falando aquí imprescindible, non vou falar de historia, pero hasta educación física, Teño 2 fillos deportistas que xa a suspenderon, vale? Porque non obedeceron, basicamente. Entón, podemos imaginar isto, eu creo que estamos causando un dano importantísimo aos mozos e mozas, como tú decías, construindo nihilismo
e danándos, bueno, mentalmente temos unha epidemia, sin duda, de saúde mental que se reflexa en calquer indicador e ten que ver con este sistema educativo e con este sistema económico no que estamos involucrados. Con todo isto, bueno, pois eu sou optimista, ou quero acreditar que hai esperanza, e ainda hai. Sí, eu acredito, non lle vou chamar charla, voulle chamar no diálogo. A escola tamén ten aos mozos e ás mozas 5 horas, 5 días á semana con nós. Pois aí nese espacio podemos construir vínculos que a maioría dos mozos e mozas non teñen, porque as súas familias, sobre todo as das clases máis desfavorecidas, están ocupadas en sobrevivir, teñen 2 traballos, están solos e solas. Polo tipo de sistema competitivo, tamén no educativo, e sin espazos para o tempo libre, sin facer nada, non construen vínculos entre eles, construenos co seu teléfono, que é ese que os manipula. Entón, pois, eu creo que podemos ter esperanza se somos capaces de construir ese vínculo e ese diálogo con eles, non? E ese contacto diario, outra vez, é no que nos podemos basar, é non virtual. Sí, estou totalmente de acordo. Eu creo que os vínculos son... Sí, xa estou. Había outra palabra máis, sí. Xa está, gracias. Pasamos, sí, que podes contestar conxuntamente. Sí. Sí, claro. O que pasa é que a miña non é propriamente unha pregunta, é ao fío. Eu creo que abriches tantas cousas que eu tería moitísimas preguntas, con algunhas das cales me parece que para profundizar e moitas, porque non sei si te sigo, e se estou completamente de acordo, pero precisamente eso son o bo das charlas. Pero o que eu quería falar é a raíz do que decías ti de esa educación en valores convertidas en charlas, non? Isto me evocou unha experiencia na cabeza que sí quixera sinalar, porque me parece importante respecto de todo que estamos vendo, non? A ultradereita está nas aulas, porque está en España, está en todos os lados. Sí, claro. Evidentemente, as aulas non iban a ser un espacio. Pero eu lembrei, ao fío desta intervención anterior, lembrei unhas xornadas que organizamos no noso instituto, no Eduardo Pondal, aquí en Santiago de Compostela, en que convidamos a 3 persoas, María Xosé Porteiro, recordo, unha delas, que estiveran no Congreso Mundial das Mulleres en Shanghái. E fixeron unha intervención maravillosa, todo o alumnado ali e tal, non? Entón, ao final de todo, isto creo que eu non o souben interpretar ben en aquel momento, un rapaz que con notas fatales, non? O rapaz que estaba, digamos, menosprezado por todos en todos os aspectos, tomou a palabra, convertíose na estrela do momento para enfrentarse a todo aquilo que se estaba dicindo en medio de risotadas. Elles dixo: vamos a ver, eu son un home, por que vos teño que facer caso a vos? Ahora me quereis quitar o poder? Pois non quero, non quero. María Xosé Porteiro contestoulle desta maneira que en ese momento me pareceu unha magnífica resposta e ora xa non estou tan seguro. O primeiro que lle dixo é: mira, rapaz, isto que nós propoñemos é bo para nós, as mulleres, pero tamén para vós. Pénsao ben. E segundo, como te queras poñer diante, quitamos de diante, non sei, non te... Isto segundo foi o que me parece a estas alturas un erro. Aquel rapaz, quizá moitos rapaces, moitos homes, estamos vendo agora, sentíronse que había unha vaga que quería tirar con eles e se sentiron sen palabra. O erro noso no instituto é non dar a ese rapaz tamén a palabra. E eu me pregunto, non pode haber aquí tamén nestas jornadas un erro
que non temos a palabra da ultradereita. A mellor temos que empezar a escoitalos e aprender a falar con eles, porque están aquí. Ben, son dúas cuestións bien complexas. Intentarías, estou totalmente de acordo con Concha, eu creo que o que a aula son vínculos. Vínculos, punto. Es decir, da igual que as ordenadores. Es que nada. O sea, se non hai vínculos e tempo de calidade con eles, non hai aprendizaxe. Para min eso é fundamental. Entón, todo o demais te pode facilitar as cousas, pero e cos rapaces, e o vemos moito cos rapaces que teñen maiores dificultades, porque ese rapaz que contestou a porteiro, que nos contestan, que os vemos, necesitas tempo con él, tempo para falar. Las dos palabras non son iguales, porque non é o mesmo aquela persoa que defende os dereitos humanos que considera que os negros deben estar sentados ao final de la clase. Aí non hai unha equidistancia de opinións, que é o tema que falábamos, Son Antón, sobre que a liberdade de expresión... Que non todas as opinións dignas. Claro, liberdade de expresión non significa menoscabar os dereitos humanos de determinadas persoas. E iso é o que estamos obligados a invertir o tempo que faga falta nas aulas para que eles o entendan. Eu quero ter sido unha persona dialogante e me ten gustado moito a aula. Ahora, sinceramente, tengo un problema moi grande con un alumno en psicología porque baixou unha cosa de internet que dicen que era falsa e me decía, ¿tú qué sabes? Y yo, estamos en segundo de BAC, esto. Porque, entonces, no, es que si tú desconfías del conocimiento del que tienes enfrente, es que no hay diálogo posible, ¿sabes? Es que el diálogo significa dos logos, ¿no? Entón, eu creo que, efectivamente, dos erros aprendimos, ¿no? Evidentemente que en eso consiste. Pero tamén é verdade que hai un momento que as mulleres ou as persoas racializadas teñen que decir, oye, es que sois unos privilexiados. E por encima de privilexiados, ahora vos temos que estar con cuidado porque os va a tener un trauma tener unha sirenita negra ou a los señores les va a dar un trauma non falar tanto como falaban antes. Entón, claro, é dicir, es que os grupos tradicionalmente oprimidos, é dicir, oiga, por encima ahora os privilexiados sinten que perden poder. Sí, porque o poder non é para telo, non é para compartilo, para que se este relacional. E iso que nos falta nas escolas. 11 materias, 25 notas, 50 avaliacións, 300 avaliacións iniciales de 3,2, 4,5, 20, e nunca nos sentamos que queríamos facer aquí realmente? Que queremos que conseguir neste centro? Queremos conseguir que non se coman nas paredes, que non cuspan nas rúas, salir, é dicir, que cosas mínimas nas que estás, que antes venías delas da casa e agora non. E a afectividade non é detectar, para min, el monstro das emocións onde estés, sino es crear unos vínculos un pouco sanos nas escolas. Igual porque non temos vínculos ni tan siquiera sanos na sociedade. Bueno, moitísimas gracias, Carmen. Creo que vamos un poquinho a sustos de tempo. Non sei se hai tempo dun descanso antes. 5 minutos de descanso antes do próximo relatorio.